21 minutos pasan sobre las 11 da mañá en directo. En calquera momento, mira ahora que tes, pois estás escoitando na radio a carta, en Facebook Live, no noso apartado de podcast na página web, que nunca o digo. Sempre vos remito a Facebook Live, a YouTube, pero tamén tedes todas as entrevistas de actualidade na página web moi visitada, por certo, radiolidersantiago.com, en apartado de podcast, na pestañiña de arriba. Hoxe hai pouco tempo, estivo con nós precisamente para adiantarnos que si a celebrar o primeiro aniversario dende que colleu o bastón de mando do seu pobo no Concello da Estrada. Hai pouco que xa chegou esa onomástica en si mesmo, xa se cumpriu ese ano, e agora pois queremos ver como avanza cara a 2027 o Concello da Estrada. A quen convidamos? Pois o seu alcalde, Gonzalo Louzao. Moi bo día, benvido a este estudio novamente. Moi bo día, ademais é un placer sempre acompañarnos aquí en este Radio Líder. Bueno, ven con ganas porque onte foron as festas na súa parroquia. Si, onte foi o San Xorxe de Cereixo, ese veterinario dos animais que tanto recolle, pois tanta xente da Estrada e de fora da Estrada, moita xente nos visitou. E, bueno, pois o rural da Estrada onte vestiuse de celebración. Ademais, eu son profeta da miña terra. Estiven todo o día. Acabamos ás 11 da noite, así que, bueno, a boa hora para disfrutar dun día e comezar aquí este luns, moi luns, no cal, pois, botando a vista atrás e xa, bueno, pois, co que responde sempre que é, pois, estar con novos proxectos de futuro. Por certo, antes de falar de proxectos de futuro e demais, chegan todas as festas, claro, isto, a Estrada... Sí, é que falábamos agora antes de chegar a Antena, vivimos das Santas Tapas, pero que agora vamos camiñando hacia a Festa Gastronómica do Salmón, 51 anos de historia, dese río Ulla que tanta felicidade nos trae, nos trouxo a Estrada con esa Festa do Salmón. Seguiremos coa Feira da Sidra, seguiremos coas festas de San Pai, as festas patronais do Concello e, pois, entraremos xa no Brán, pois, coa festa máis internacional de todas, que é a Rapa das Bestas de Sabucedo. Iso no casco urbano e en algunhas das parroquias, pero é que temos moita festa por 51 parroquias que temos no noso Concello. Bueno, antes de falar de distintos asuntos, tamén unha noticia que coñecíamos desa xestión que se fixo para sanear o Concello, para poñer o Concello pois cunha visión de non débeda, 1,5 millón de euros, que xa se fixo, que xa está para levar a pleno, entendo, e demais, non? Que ao final, ademais, a xestión o que implica que se poden facer cousas. Cando hai unha mala xestión, hai unha débeda económica, e como calquera economía doméstica, o Concello, pois imposibilitas en xestionar, en facer cousas, en posibilitar camiñar cara ao futuro e planificar pois os obxectivos que temos marcados. Bueno, pois foi un ano tamén de que ao cobrar todas as débedas que tiñamos, vamos a decirlo así, ao que nós, como calquera proveedor dos pequenos que lle debíamos cartos, estábamos debendo pois as diferentes axudas europeas, tanto a do IDAE como a de EDUSI, as fondos europeos que adquirimos prácticamente foron un total de 8 millóns de euros que tiñamos sin cobrar, pendentes. O cobro no final do ano pasado permitiu-nos, facer unha xestión económica, sanear as contas, e agora tiñamos unha débeda de en torno a 1.400.000 euros, os cales, con pequenos proveedores como somos nós para o Ministerio, pois vamos a poder solventar e quedarnos xa con unha boa xestión económica que nos permita xestionar ben de futuro. Pois unha boa nova. Falaba do rural, falaba da preocupación. Aquí moitas entrevistas, pensamos na Estrada e automáticamente imos zona máis urbana e demais, pero a Estrada é moito máis. Acabase de presentar, non sei se está en marcha ou non, e que proceso está ese plan ambicioso para o rural que ten que ver co asfaltado, non? Que é das grandes demandas que temos. Ademais, demandas para todas as administracións. Decíamos que demandamos que a Nacional 640 acolla unha mellora sustancial no que ten que ver coa conservación, con mellora de seguridade e con esa construcción da variante, melloras en estradas provinciais, melloras en estradas autonómicas, pero nós non podemos ser unha excepción. Nós temos 2.500 kilómetros de pistas asfaltadas, non todas, digamos, necesitan o seu asfaltado, pero moitas xa se fixeron, moitísimas quedan por facer. Por recursos que temos, destinamos unha parte moi ambiciosa, que é unha discriminación positiva, que se invirtan máis de 2 millóns de euros de recursos que nos chegan para o Concello para invertir en moitas cousas, pero queremos invertilas na conservación dos viarios públicos, no asfaltado dos viarios públicos. Vai a ser un ano histórico,
que é insuficiente, como decíamos. Vamos a invertir 2 millóns de euros en asfaltados este ano, pero non son suficientes para colmatar pues, todo o traballo que queda por facer. Quedan moitos viarios por asfaltar, moitas parroquias que teñen moitas necesidades, e o que queremos decir é que queremos facer esta discriminación positiva de 2 millóns de euros ou máis os recursos que teñamos para que teñamos un viarios públicos o antes posible, por fases evidentemente, porque agora facemos ese lote de 2, pero quedan moitos que se poden sentir excluídos desa prioridade, porque tamén son moitas prioridades, pero que saiban que o seu goberno coñece ben o territorio, coñece ben as necesidades, temos que priorizar para repartir polo territorio das grandes eivas que temos, pero que temos moitas máis e que vamos a estar aí para que por fases e por grandes inversións podamos convertir pues, un territorio o máis vertebrado, máis conservado e unha estrada orgullosa dos seus estradenses para vivir, para comunicarse e que sexa esa estrada das oportunidades. Que titular fai do primeiro ano co bastón de mando? Se vostede fora un xornalista que tivera que escribir unha crónica... A ver, por un lado, transición ordenada, non era fácil, viñamos dun gran liderazgo como é José López Campos, dun equipo heredado que traballou de forma maravillosa para que a bandeira da estrada sobre a frente, pensando en que tiñamos que seguir traballando con velocidade de cruceiro para que a estrada non se resentira por un cambio político. Traballamos en equipo e os resultados foron os que foron, que bueno, pues, foi unha transición, xa digo, ordenada, pensada en seguir continuando cos deberes que tiñamos marcados na axenda, porque adquirimos con unha campaña electoral e un resultado electoral que nos avalou a maioría da veciñanza, pero tamén escoitando moita xente para intentar acertar con novas prioridades e novas follas de ruta, o estilo propio de que queremos un goberno que estea presente en todo o territorio. E tamén sempre o decía en estes días facendo evaluación, un goberno que para min como alcalde pois vou dedicar os mellores anos da miña vida, pero seguiría, digamos, pensaría en que foron ben empregados si eu que teño 30 anos, e falaba outro día tamén falando de xornalistas. 30 xustos. Que teño 30 anos, falaba outro día con un xornalista que estudou comigo e que dicía que bonito sería que aquela xente que hoxe en día pois, con 30 ou menos anos ou que sale ao futuro, que aquela xente que escolla irse porque queren ir facer o seu camiño, o seu futuro, a súa familia, a súa, digamos, o seu porvir en outro municipio, en outra comunidade, pois está maravilloso porque o escolle persoalmente. Pero sería un fracaso moi grande para min que sexa unha estrada pois moi bonita, moi ben comunicada, pero que falten oportunidades. Que aquelas persoas como a min, que somos moi orgullosos de ser estradenses, de vivir na estrada, de formar a nosa futura familia na estrada, de formar o noso futuro na estrada, traballar na estrada, pois que non o poidamos facer por a falta de oportunidades. Falamos de oportunidades laborais, de oportunidades de vivenda, de forma residencial. Neso temos que traballar, e son os grandes obxectivos. O que máis me preocupa, porque quero que a estrada para os estradenses sexa a súa caixa de oportunidades e quero que non sexamos esa vila importante de Galicia que está moi preto de outras grandes importantes que sea dormitorio, sino que teñamos as nosas propias oportunidades, que independentemente da cercanía das boas comunicacións que podamos loitar por ter, para ter oportunidades conectadas con outras vilas como pode ser esta cidade de Santiago, que queremos estar a menos de 10 minutos con esa autovía G59, boas comunicacións, pero queremos que haxa solo industrial, que calquera empresario que nos escoite, que nos vexa, que se pense na estrada, que é unha magnífica oportunidade, que sempre teñamos pois esas opcións de que ningún empresario que queira un solo metro cadrado de solo industrial que lle falte, dos que son estradenses ou dos que veñan para a estrada, que pensen na estrada, que sexa, bueno, pois a creación de emprego, unha das grandes follas de ruta que... Como vai ese polígono, alcalde? Pois ese polígono vai moi ben porque a Xunta de Galicia ten en consecuencia de que a estrada é unha gran zona na cal unha presión non solamente urbanística, senón unha presión industrial importante. Levamos máis de 20 anos sin ter un solo metro de industrial público creado e chegoulle o momento de que apostemos pola estrada para que teñamos pois unha ampla superficie de solo industrial para os estradenses, para os que teñen empresas que queren ampliar, e son moitos os que nos chaman para preguntar como vai ese solo industrial, pero tamén para outras empresas de fora que tamén pensan na estrada pola situación xeográfica, polas boas comunicacións e porque a estrada sona moito pois, en todo Galicia, porque os recursos que agora mesmo se están destinando no noso concello pois non son a envexa pois, de moitos territorios de Galicia. E se tamén pensamos en que a estrada pois, ten que ser esa caixa de oportunidades
laborais, temos que dar opcións de residencia, de vivir. Que unha cousa vai coa outra. Unha cousa vai coa outra, ten que ser unha política conxunta. Temos que pensar en iso, que ten que ser esa política conxunta de todo o territorio e de todas as oportunidades. Para eso, pois, por un lado, fixemos a xestión coa Xunta de Galicia para que nos incluíra dentro da planificación de creación de vivenda pública. Tamén hai máis de 20 anos que non se crea vivenda pública na Estrada. Fixemos a cesión dunha parcela pública para a creación de 28 vivendas novas que esperemos que a Xunta de Galicia pois moi pronto tenas como prioritarias e vexamos a solicitude de licencia urbanística, porque xa aceptou a cesión gratuita da parcela que lle entregamos ao Instituto Galego de Vivenda e Solo. O sea, está admitida, seguinte trámite agora. Seguinte trámite é pedir a licencia e facer a edificación. Construir a edificación son máis de 1 millón de euros de obra que agardemos de que sexa das prioritarias da Xunta de Galicia para que vexa a luz canto antes sexan 28 novas familias as que poidan situarse no noso concello. Pero tamén sabíamos que tiñamos que tomar partícipe pois a administración pública como un exemplo, pero tiñamos que involucrar a sociedade civil. E para iso non dobre sentido. Por un lado estamos creando pois un censo de vivendas baleiras que temos no noso concello e temos cuantificadas en torno a 3.000 vivendas baleiras. Son moitas as que podíamos ter pois novas familias, tanto estradenses como de fora da Estrada, que podían estar usando pois esa cantidad de vivendas. Ese censo que fai que é pois esa folla que conecta a administración pública, digamos, fai de altavoz para conectar o que ten a vivenda co que quera a vivenda. Pero sabíamos que cando están baleias é por algo, é porque pois, hai propietarias que queren ter a súa vivenda como un inmobilizado. E por iso quixemos dar un premio. Queremos bonificar hasta o 50% do IBI de todas esas vivendas que levan máis de 2 anos baleiras para que con esa bonificación pois, os propietarias pois, poidan pois, ver como unha oportunidade que ter a súa vivenda parada. Lles custa moitos cartos porque non reciben ingresos do alugueiro, pero tamén teñen que pagar os seus impostos á administración local. O sea, integran no mercado 50% de IBI. Exactamente. Ademais do que reciban do alugueiro, o Concello dalle un premio de que por integralo no mercado, por poñelo a disposición de ser unha oportunidade para alguén para vivir na Estrada, 50% de desconto. E, por lo tanto, pues, estamos traballando para que as oportunidades en vivendas, oportunidades empresariais, as oportunidades que nos van a dar as comunicacións, como son esa situación da conexión coa G59 de forma directa co corazón da Estrada, co polígono, co casco urbano, co corazón do noso territorio, pues, sexa un cambio para que os que xa digo, pues, esa sensibilidade para os xóvenes que queiran ter oportunidades na Estrada, pois que sí que as teñan, que sexan reais e que sexamos un concello que pelexe porque teñamos moitas oportunidades dentro do noso territorio. Quedeime coa cifra de 3.000. Pareceume unha cantidade bastante abultada para a realidade que pode ter o Concello da Estrada. Cantos habitantes ten a Estrada? Somos 20.000, casi 200. Por lo tanto, 20.000, eso, que o censo tamén é outra, non, alcalde? Claro, que temos que traballar non solamente por unha cifra, non solamente por manternos en esa cifra de 20.000 habitantes, senón polo futuro do noso Concello. É certo que o apoiamento poblacional se invertiu, temos moita xente maior, sobre todo nas parroquias, temos que chamar a xente para que se queden os xóvenes, por eso digo, e tamén chamar a outros xóvenes ou non tan xóvenes para que pensen na Estrada para vivir, para disfrutar, por como esa vila, cidade, territorio de servizos públicos con autonomía, con todos os servizos que nos podemos imaginar. Xa somos unha das vilas e concellos moi importantes de Galicia que teñamos que seguir mellorando en servizos, en cultura, en oportunidades, pero que tamén sexamos esa vila que dea, como xa digo, das importantes do noso territorio. E moi ambiciosa, como decíamos, porque 473 núcleos de poboación fai que teñamos como goberno local que estar presentes en múltiples facetas que son moi necesarias, que son pequenas cousas para cada un deles, pero que nos fan moi grandes se somos capaces por atender, e esos son das grandes eivas, porque é moi difícil atender unha dispersión tan grande no tempo e forma que se merecerían. Non habría recursos tanto económicos como materiais como humanos que déramos feito para chegar en tempo e forma como se merecen as demandas pequenas, que son grandes demandas que en conxunto nos fan grandes como territorio, pero que tamén fannos grandes como persoas e como
como administracións, estar presentes en esas pequenas grandes cousas de tanto territorio. Vostede, alcalde das 24 horas, eso é máis que evidente, unha persoa que se destina ao mundo da política, sobre todo a estes estamentos, non, da administración local. Reserva algún día da semana para atender aos veciños? Como se manexa con eles? Como pode un veciño atoparse o alcalde, máis alá da coincidencia, pois por a rúa e demais? Que comunicación ten con eles? Eu utilizo o sistema que tiña José, o meu antecesor, que foi atender os 365 días a calquera hora pois os veciños das necesidades que se plantexen. Estar disponible tanto telefónicamente como presencialmente. Eu atendo os veciños, teño a xenda de atención ao público todos os días da semana, evidentemente, pois calquera, e incluso a calquera hora, que me presto, porque moitas veces as condicións laborais de cada un pois non fan que poidan ser atendidos pola mañán, pero nunca creo que ningún veciño quedou sin atender por falta de que o seu alcalde pois tuvera pois calquera ocupación, porque intento que sexa dos temas prioritarios, atender as peticións dos veciños. E evidentemente despois está a xestión que teño que, pois que facer entre atención e atención para que esas peticións que nos fan, que me fan a min personalmente ou a calquera parte do equipo do goberno, que non queden no folio, que queden na xestión, na xestión, exactamente. E iso é no traballo de oficina de atención, pero tamén o que me gusta tamén é sair pois eses 473 núcleos de poboación, a ver os problemas, a ver as cuestións, a ir co persoal do Concello, co persoal de obras, co persoal do urbanismo, co persoal desa casa que tamén se volcou moito, teño que agradecerlle moito o talento e a predisposición por do persoal do Concello da Estrada para que, pois, non somos, digamos así, os camareros dun restaurante, pero quen está na cociña pois son pois ese persoal que tamén cociña pratos elaborados, de que xa digo que sempre son escasos ou non damos chegado en tempo e forma, pero sí que entendendo a ambición dun territorio tan amplo, pois que fa un esforzo moi grande o persoal da casa e que tanto apoian pois a xestión do día a día do Concello. Ten recursos? Faría falta máis xente no Concello? Por suposto, son recursos moi limitados, temos persoal sempre moi escaso, nós calquera administración, as necesidades cada vez son máis amplas, porque é certo que a sociedade civil pois nos demanda cada vez máis cousas, son como castillo vai se facendo máis grande, tanto en servicios públicos como tamén en necesidades, pero aí temos que estar para intentar pois magnificar o Concello da medida que sexa viable por un lado, pero tamén que sexamos capaces de dar resposta ás peticións e necesidades que van xurdindo día a día. Un orzamento suficiente? Haberá que aumentar algún tipo de imposto para que o Concello siga avanzando, alcalde? E que eses son os problemas do día a día. O orzamento sempre son insuficiente, cando chega o momento de elaborar os recursos son moi escasos. Eu é certo que como alcalde son reacio, e saben os meus compañeros que sempre me piden que temos que actualizar pois ingresos para dar cumpridas as necesidades, porque as peticións están aí. Eu son reacio no sentido de que penso tamén no bolsillo das persoas, que tamén pois, hai moitas necesidades, e cando chega pois, o momento de tributar, pois, son moitas as cargas tributarias que están recibindo por parte de moitas administracións. E o seu Concello, pois, intenta pois, estar da man de todos, intenta pois, ter un equilibrio pois, entre as demandas que hai, os servicios que temos que prestar, o que custan os servicios, que a nós, cando decimos que na economía doméstica nos custa todo un poquinho máis, pois o Concello tamén todo o que fai lle costa un poquinho máis, ademais de intentar chegar a máis sitios dos que estaba chegando. Entonces, pois a xestión é moi importante e aí andaremos para intentar equilibrar pois o dar chegado con unha economía sostible para non ser unha economía tampouco gravosa para o peto dos cidadáns. Vostede ten 30 anos, xa sabe que cando algo funciona, os veciños e veciñas, os galegos, son ser moi continuistas. O sea, vostede gustaríalle primeiro ano de bastón de mando, gustaríalle ter longa durabilidade, son dos que se limitan de sí, quero entrar en política, pero póñome estes fins, estas metas e non pasar de aquí. Vostede ten unha durabilidade do tempo que quere estar optando a alcaldía, sendo alcalde e demais. A ver, eu son unha persoa, recoñezo que me gusta moito o que fago e entrego moitísimo tempo, pero tamén recoñezo que me encanta pois dedicarme ao servicio público, e agora quizás estea pois en ese sitio que calquera persoa que leve o corazón, digamos, a estrada no corazón, pois lle gustaría, que en ese espacio que todos confían
e que confían que bueno, pues sea competencia ou non do seu concello, pues que sexa resolto pues por un alcalde ou por un goberno local. Representar os veciños no Concello da Estrada, pues ademais pues me permite pues intentar mellorar pues a vida de cada un dos veciños da porta de cada un de nós, non? Eses 20.100 e pico veciños, e que poidamos mellorar tamén, como decíamos, pues un concello pues cheo de oportunidades. Eu sí que non me poño un límite, eu espero estar sendo útil durante os anos que crean os veciños e veciñas da Estrada, que son útil. Eu creo que non é unha cuestión de ir ao peso, de ir ao quilo, de ir a tempo, senón ir a ser un espacio de que aporte, e que cando se rematen as ideas novas, cando se rematen a este esforzo, esta vitalidade, este contaxiar da ilusión de traballar con perspectiva de futuro, porque sexan outros os que sigan traballando con ilusión e con perspectiva de futuro. Pero bueno, creo que nos queda bastante futuro por diante, que estamos soplando esa vela dun ano, e que esperemos que sexan moitos os que lle traigamos a Estrada con un equipo maravilloso, pois moito futuro, moito por vir e moitas mellorías, e que a Estrada, co tempo que lle dediquemos, esperemos que non a coñezamos, pero por ben, porque siga crecendo e que siga sendo pois eses concellos dos mellores, e que lle entreguemos, que valga, e que rematemos e que digamos, valeu a pena os anos da vida que lle dedicamos cun esforzo incansable, e que a xente o recoñeza no sentido de que, bueno, pues, cos erros que temos que aprender deles, porque seguro que son moitos, pois que eses erros pois que non empañen pois unha boa xestión, e que aproveitemos, como decíamos cando estudiábamos, pois ese custo de oportunidade de que o tempo que lle dedicamos pois foi unha melloría importante para a maioría dos estradenses. A parte de quitarlle tempo a familia e amigos, e a parte da burocracia, hai algo non tan positivo de ser alcalde? A parte desos dous factores que soen ser moi recurrentes na resposta. Sí, porque ao final, pues, a ver, o tempo, vamos a decir así, o tempo para cada persoa individual, pues, é das cousas máis bonitas que temos, e son ademais irrecuperables. E cando estás dedicando de forma profesional a algo que che gusta e que ves que pode ter resultados, cando tes vocación de servicio público, que tes a perspectiva ou a imaxe ou a ilusión, porque ese tempo que dedicas pues, no servicio público, nas persoas, pues, que teña resultados positivos sobre a vida das persoas. Que pague a pena. Que pague a un lado, que pague a pena e que compense no outro. Eso é a compensación, a ilusión e o traballo do día a día, a gasolina para traballar no día a día. Que pague a pena, pero sobre todo que pague a pena non por ter uns resultados como calquera, digamos, como un político en eleccións, por ter uns resultados, non, que pague a pena porque o tempo que estás dedicando, que non o recuperas na túa forma de vida, que podías ter unha vida mellor, con menos esforzo, con máis tranquilidade, con máis tempo dedicado pois, aos teus, pois que paga a pena no que esa vida pois, dedicada ao servicio público, pois que de verdade pois, o público, digamos, as persoas pois, víronse repercutidas en positivo por parte da xestión e o tempo que empregamos. Con vocación de servicio público, que o comenta moito na administración local, gustaría ser alcalde, que fai falta xente así valiente, que sobre todo xa non solamente no alcalde, senón en todo o equipo, e falo de equipo pois no persoal funcionario. Cantos se dis? Ten o Partido Popular agora mesmo no grupo de goberno? Cantos sodes? Somos, bueno, pues de 21 que somos esa corporación municipal, somos un total de 13, no cal, pues, estamos 13 persoas con moita veteranía, que moitos levan moito máis tempo que a min, así que son xente con moito talento, con moita veteranía, moi queridos polos seus veciños, e que, bueno, pues, con esa enerxía e ilusión dun equipo renovado, porque tamén se incorporou xente nova, con esta remodelación do goberno, coa conxunción desa xente nova da ilusión, como tamén da veteranía dos edades que levan moitísimo tempo, pois fan que, ademais de un equipo traballador, sexamos un equipo moi ben levado, con moita ilusión, que agardamos de que a veteranía, como sempre decimos, é un grau, pero a ilusión e o traballo pois, deses primeiros anos en favor pois, dun proxecto conxunto, dun proxecto común, dun proxecto ambicioso, pois creo que tamén fai ese cóctel perfecto para que sexan anos proveitosos. E xa a última, antes de que marche para a Estrada, cal é a xenda que ten hoxe o alcalde? Por coñecer un pouco que ocurre despois da entrevista. Bueno, pues ten mira, moito chollo hoxe. Seguir atendendo os veciños no despacho da alcaldía, visitar unha obra, vou para vale. Pero como aproveito de sair, e moitas veces como hai moita xente que quere chegarse xunto ao alcalde, pois é difícil de sair, vou visitar unha obra. Unha das grandes obras que estamos traballando son 2 millóns de euros en mellora das infraestructuras deportivas. Decíamos que invertimos 2 millóns de euros
no ano pasado en facer unha pista de atletismo, pero agora estamos facendo un módulo cuberto multideporte que vai ser esa caixa. Dentro de pouco o Mundial vai pasar pola estrada, Ten alcalde. que ir para a estrada. Que o Mundial vai estar aí. Bueno, a aposta por as Madre infraestructuras mía. deportivas, a bandeira das infraestructuras deportivas, pues que queremos que sexa porque máis de 1000 persoas todos os días practican deporte federado nas instalacións deportivas municipais da estrada. Pues queremos que así sexa, melloralas as que temos, pero tamén crear outras novas. Creamos esa pista de atletismo e agora estamos facendo un módulo cuberto multideporte para o atletismo, para a práctica deportiva, para a práctica de artes marciais, de outros deportes que non tiñan espacio e que agora pues van a verse pues nun novo espacio cal pues vou aproveitar para facer unha visita para ver como van os prazos da obra, como vai a execución da obra. Acompáñanos un tempo maravilloso para que as obras avancen ata que mude, a bo ritmo. Así que bueno, pues vamos a ver de primeira man, xa digo, pues esas obras e continuar coa xestión do día a día e ademais el luns e hai xunta de goberno local. A que hora? A 1:30. Así que, bueno, pues é hora maravillosa para que tomemos acordos que teñen que seguir avanzando en urbanismo, en obras. Hoxe tamén, pues, deses 2 millóns de euros en asfaltados, pues, apróbanse 600.000 a adxudicación para que ahora o mes de maio con este bo tema pues, podemos ir executando pues, esas plans de obra que temos previstas para todo este ano e que aproveitemos pues, para que estes acordos vayamos desgranando e que estes obxectivos que nos marcamos vayan sendo realidade. Pois un concello en movimento, un concello que está en continuo avance intentando mellorar a vida das persoas que ao fin e ao cabo, cos recursos de todos os veciños e veciñas, pois co bastón de mando de Gonzalo Louzao, o seu alcalde, co grupo de goberno, pois ao final, pois emprego e vivenda. Emprego e vivenda que son fundamentais e, por suposto, non esquecerse do rural, e sobre todo cun concello tan espallado, non tan con tanta poboación diseminada. Algo máis, alcalde? O deixo que marche para a estrada. Moitísimas grazas a todos que sigan visitándonos agora, como decíamos, bueno, pues comezábamos esta entrevista, ahora toca moito, ven bo tempo, ven unha época maravillosa. Nós temos, bueno, pues todos os días do ano, pues moitas cousas no día a día, non solamente a nivel cultural, senón a nivel natural, patrimonial para visitarnos, pero tamén agora pues veñen as grandes ocasións, pues esa festa do Salmón, que é o día 18 de maio, esa feira da sidra que é o 7 de xuño, as festas de San Paio que son do 25, 29 do mes de xuño e esa Rapa das Brestas de Sabucedo que é ese primeiro fin de semana grande do mes de xullo que vayan anotando na xenda na estrada a visitarnos porque se xente non nos visitou nunca ou que nos quere volver a visitar son magníficas oportunidades. Xa sabe que nos caeremos por aí. Xa nos veremos. Cos micrófonos desta casa estaremos por ali dunha xa faremos eco do que vai a ser, bueno, pues uns días maravillosos. Agardemos de que nos acompañe pues o tempo que nos está acompañando, porque sempre decimos que a programación que vamos a presentar moi pronto e que vai a ser programación moi ambiciosa en todos os eidos, pues vai a ser moi interesante, pero que o 50% do éxito esta meteoroloxía. Vai haber actuacións así... De todo, vai haber. Grupos vos. De aquí e de alá. De todos os lados. Nacional, internacional, galego, bueno. Internacional? Bueno, isto vai a ser a leche. Vai haber artistas internacionais na estrada? A estrada ten que ser ese sitio que valga a pena visitar, así que xa nos veremos por ali. Así de rock ou... De todos os estilos. Non xa veremos exclusiva. Vale. No, pero bueno, oye, que artistas nacionais, internacionais e, por suposto, galegos, penso que moitos deberían ter a mesma perspectiva. Gracias, alcalde, por vir. Un placer, como sempre. Gracias a todos.